Hola amigos, que tal? Bueno, hoxe a min o Google ponme que é o Día de Europa, pero está equivocado. Hoxe é o día do repunantiño, pero do repunantiño de élite, sabes? O repunantiño de oficio, ese repunantiño e repunantiña que está todo o día que o leva a raja tabla, non de vez en cuando, sino de seguido. Vou vos mostrar todos os tipos de peregrino e peregrina que pasa pola tenda que son repugnantes de oficio. Vale, empezamos co tema do sello das credenciales, vale? A mí moitas veces ponlle as credenciales así encima da mesa para que eu vaya sellando. E a miña forma de sellar é así, rápida e sinxela. Traca e traca, traca e traca. Que facemos? Poñemos o sello noso e máis a data. E punto, arranca. Primeiro repunantiño de sello. O que quere que faja milagros. A ver... Podesme poñer aquí neste jueguiño de aquí. Así, aquí pequerrechiño. Sí, tranquilo. Mira, e máis a data tamén. Aí o tes. Como te quedas? Como te quedas? Repunantiño número 2. O que... Ai, que aí non era. Entonces, eu topume a credencial así aberta, así. Entón collo, está xa por aquí, va a ver aquí. Vamos a coller aquí, que é onde está o juego. Non era aí, que era no día seguinte, era no outro lado. Mijo, que máis dá? Hai que encher todos os huecos, non dá igual onde selles. Jope, é que non quería ir, Dios. Bueno, e vais enfadado, pero enfadado de verdade, Repunantiño número 3. Cando eu ando a tope e non son capaz de poñer os sellos porque estou cobrando, e entonces fajo así e digo, póntelo tú. Entón, empezan e me fai moitísima gracia, porque collen o credencial, collen o sello, collen así e empezan. Ai, a ver, será así, non, será así. Ben, e a data está ben posta? Non está. A data que pon, Dios mío, non está ben posta. Está. Sí que está ben posta a data, non te preocupes, mijo, que eso é cando baixa, está ben posta, non a toques, que xa non é a primeira vez que me cambian. Vale. E como é? Coas letras pa ti, coas letras mirando pa ti. Ok. Perfecto. E vaise todo orgulloso coa súa credencial. Repunantiño, creo que número 5. Este es que me mata, pa mí. Ten os sellos máis feos que poden existir. O sea, tes o sello de Ayuntamiento de Pastrana. Cágate lorito, ¿sabes? Me dice, ¿me dejas ver el sello? ¿Ver cómo es? Sí, mira, é así. Vale, sí, es muy bonito. Vale, bien, pónmelo, por favor.